As críticas vertidas dende o Bloque Nacionalista Galego referidas á falla de limpeza das rúas e ao deficiente servizo de recollida de lixo, especialmente durante as pasadas festas do verán, non foron ben recibidas no Executivo, ao considerar que non se axustaban á realidade. Tanto o alcalde Xoán Xosé Dieste como o coordinador de servizos Nacho Pérez negaron tales críticas, afirmando que sí se realizou un bo traballo, reforzando e mesmo incrementando considerablemente o servizo prestado. Eu creo que reforzamos un servicio xa desde o principio. Segundo, se está traballando máis que nunca en días, en horas, en número de personas. Durante as festas estuvose baldeando, dunhas noticias que vimos que se puxeran que non se baldeou, que se tardou máis un mes en baldear, é o que quería aclarar, xa que de min depende xente que fixe este traballo e están molestos porque, bueno, os traballos nos antes das festas, durante as festas e despois das festas, estiveronse baldeando todas as calles que se veu que había restos de grasa polas actividades que había en elas, como son as calles Estatuto de Galicia, Dereitos Humanos, Santos Mieites, Severo Ochoa, Norberto Pijuán, Robustiano Pérez del Río, os callejóns todos da zona cero, os callejóns que están aquí en frente do Concello, que son sitios onde vai moita xuventú, para facer o seu botellón, a súa historia, e, bueno, esas todas as calles nos baldeámolas, volvos a repetir, durante as festas e despois das festas. Dende o Concello apuntouse a que se tratan dunhas críticas inxustas e desafortunadas por parte do Bloque Nacionalista Galego, que provocaron ademais un gran malestar nos propios traballadores municipais. Isto se trasladou ao Comité de Empresa. O Comité de Empresa tampouco está contento con este tipo de reaccións porque vai en contra dos servicios municipales e dos propios traballadores, porque os traballadores non só se preocupan de cobrar, que eu creo que por as medidas que tomaron en Madrid teñen uns sueldos ainda baixos que hai que actualizar, sino que tamén están orgullosos de traballar. Estuvose limpando, bueno, unha media de 14 personas todos os días, empezando ás 7 da mañán e acabando sobre a 1 e 2 da tarde. Por iso vos repito que isto, eu non vou entrar en temas políticos, que non é o meu, sino que eu teño que defender a xente de que depende de min, porque penso que se fixe unha crítica que non é xusta para os traballadores municipales, porque así me chega a min aos oídos, non? Porque estamos cansados de escoitar sempre o mesmo. Son do ayuntamiento e non fan nada. Iso non é certo. Iso en todas as empresas, o Concello é unha empresa máis, haberá xente que non rinde o que ten que rendir, para iso estamos, para poñelos no camiño que teñen que seguir, pero que non podemos permitir iso, que se xogue co bo traballo que fixeron durante as festas, volvo a repetir, e despois das festas. O alcalde aproveitou tamén a ocasión para agradecer precisamente o traballo que realizan os operarios municipais, un traballo que en numerosas ocasións, segundo el, non é recoñecido.